Ola. Hoxe é luns 15 de xuño de 2026. E onte, o día 14, foi un día emocionante na miña zona. En primeiro lugar, houve unha gran manifestación contra o G7, na cal houve un pouco de disturbios, non houve, parece ser, feridos nin casos graves, pero houve unha intervención da policía un tanto musculada, non? E houve toda a noite un caso de NASA, que le chaman NASA, que a policía encerrou xente nun sitio, e que estuvo toda a noite, incluso que depois a xente, claro, de día fixo moito calor, a xente iba vestida con roupa lixeira, e pola noite, pois as temperaturas baixaron considerablemente na beira do lago, e a xente pois estaba así con frío. Ali detuveronse 200 ou 300 personas, ainda estamos á espera da contabilidade certa, pero houve solamente ese tipo de altercados. Depois houve durante o día un resultado dunhas votacións que se fixeron, o cal resultado para min foi agridoce, porque resulta que esa iniciativa xenófoba da extrema dereita que lanzou, que se titulaba unha Suíza, non unha Suíza de 10 millóns, é que esa iniciativa foi refusada a 55% da poboación suíça, e iso pois gustoume, porque era peligrosa esa iniciativa. Era unha iniciativa non para limitar a emigración, senón para apretarlle as clavillas máis a xente que ven do exterior, en definitiva. E depois houve a parte agria, que foi que o pobo xenebrino aceptou a iniciativa pola abertura dos comercios 2 domingos por ano, a máis o 31 de diciembre hasta as 6 da tarde. Esta iniciativa, como xa o dixemos noutros vídeos, pois non é que sea grave, porque son 2 domingos por ano, non, que van abrir. O problema é que abriuse unha porta e os patróns meten o pé. Quero decir que esa porta agora empezas a abrir e vai pouco a pouco, vai por graduacións. Entón, cada vez non é grave. Un día son 2 domingos, outro día será un domingo, outro día serán 4 domingos, e pouco a pouco chegaremos á abertura total. Ese é o objetivo que ten os promotores desta iniciativa, que era de, digamos, facer unha abertura, porque sabían que se poñían todos os domingos ou moitos domingos, o pobo xenebrino non iba a aceptar, porque se reforzou noutras ocasións. Entón, adoptaron esa táctica de meter a porta, ter a porta un pouquinho aberta, o patronato mete o pé, e a partir de aí depois non hai maneira de cerrar a porta. É claro, cando a porta está aberta e é trancada, no sentido de cerrar-se, pois está claro que a porta non vai parar de abrir-se. E cada vez vai haber menos resistencia, porque desde o momento que a forza empuxa para abrila, os que están do lado da que hai que cerrala, pois vanse ver un pouco mal. Así están as cousas, esperemos acontecer, hai que ver agora os análises que se van facer, pero a realidade é esa. Por un lado, o povo non acepta esas iniciativas xenófobas de extrema dereita, atención, ao 55%, quer dizer que houve 45% de xente que votou por esa iniciativa. É dicir que, digamos que, se facemos un análise fácil, sin buscarlle 4 pés ao gato, quer dizer que hai 45% de xente, en todo o caso de votantes, porque non hai que confundir os votantes coa población total, que están por iniciativas xenófobas desse tipo. Cuidadiño, 45% é moito, moito, moito. Así que esperemos acontecer bueno,
A vida ten que loitarse día a día, iniciativa a iniciativa, pouco a pouco. De todas as maneiras, saúde.